antigüedade tardía, asumindo que Iria e Compostela son, no esencial, unha mesma realidade. Por outra banda, trátase da xe que máis traslados dos seus obispos coñeceu ao longo dos séculos medievais. Como imos ver logo, ata 3 emprazamentos diferentes han ter entre os séculos 9 e 13, fronte ao resto das sedes galegas, que se caracterizaron pola súa estabilidade espacial ou, en todo caso, por leves desplazamentos espaciais, por exemplo, o caso de Tui. Ben, o coñecido como parroquial suevo, datado en nos anos 569 e 570, é, pese a súa complexidade, o mellor testemunho do que dispoñemos para coñecer a estructura da Igrexa na Galicia da Primeira Idade Media. Pois ben, este documento deixa prácticamente un espazo baleiro ao referirse ás terras da actual diocese mindoniense. Tendo en conta que a sede de Mondoñedo non existía no tempo de composición do parroquial, botemos unha ollada ao que nos dido o Bispado de Lugo, que é o que por territorialidade debería ter as competencias religiosas nesta área. A realidade é que as eclesias ou grandes parroquias que conformaban a diocese de Lugo quedan moi distantes desta zona. Estamos a falar da propia cidade de Lugo e as súas igrexas adxacentes, Quiroga, Xebios, di o texto do parroquial, probablemente sexa unha mala lectura de Lemos e Cabarcos, igrexa que Sánchez Barco sitúa na actual provincia de León. Hai, con todo, quen propón unha identificación para estas igrexas máis, imos dicilo así, mindoniense, de tal modo que Cabarcos fose a actual parroquia de San Xulián de Cabarcos, en Barreiros, ou que Xebios correspondese co lugar de Xebio ou algunha das súas variantes no concello de Pol. Malia coincidiren toponímicamente, non parece que sexa esta a solución máis acheitada. A día de hoxe, a primeira das hipóteses expostas semella máis crible históricamente. Hai no parroquial unha xe que tamén é singular, como a propia historia da xe mindonense, a xe dos britóns, a xe de Britonorum, que adoita situarse por contra nestas terras. Dela o parroquial dinos o seguinte, segundo a traducción de Díaz y Díaz. Cito textualmente a traducción. A xe dos bretóns corresponden ás igrexas que hai nos grupos de bretóns xunto co mosteiro de Máximo e as igrexas que hai en Asturias. Porén, non se trataría dunha xe de tipo territorial, senón xentilicia, que englobaría aos bretóns, é dicir, a aqueles británicos asentados, emigrados das illas británicas a Galicia, asentados en Galicia e en Asturias, e que estaría presidida por un mosteiro, o mosteiro principal ou o mosteiro de Máximo, posible nome do seu abade ou fundador. O seu carácter xentilicio quedaría ratificado polos nomes propios de varios dos seus primeiros titulares documentados. O máis coñecido dos cales foi Mailoc, antropónimo que foi considerado por varios investigadores como de raigame céltica. A partir do primeiro terzo do século VII, con todo, a diocese británica parece ir perdendo ese carácter orixinal, é dicir, xentilicio. Os seus titulares coñecidos xa teñen nomes xermánicos, como era usual nesta altura, e ademais deixan de intitularse como obispos dos bretóns, senón como obispos de Britonia. Este último cambio parecería indicar que o obispo británico xa non é titular dunha xentilidade, dun pobo, senón dunha serie de perfis cada vez máis convencionais, quizá xa de concepción e base territorial. Se admitimos a realidade desta transformación, cabe preguntarse cal era o territorio sobre o que exercía a súa autoridade e magisterio o totalmente modo de obispo. O topónimo de Britonia recorda moito ao da actual parroquia de Bretoña, no concello da Pastoriza. Igrexa cuxa historia foi varias veces tratada polo canonista e, se non recordo mal, el mesmo natural de Bretoña, don Antonio García y García. Esa coincidencia semántica levou a máis dun historiador, xa desde os tempos do pai Flórez alá polo século XVIII, que é o primeiro a propoñer esta relación, a identificar este lugar como de residencia dos bispos desta xe e posible lugar de erradicación do mosteiro de Máximo. Con todo, hai quen sostén que o emprazamento deste cenobio, que funcionaba como cabeceira da diocese á vez, sería San Martiño de Mondoñedo, lugar do que obviamente falaremos en breve. Tamén está moi extendida a idea de que o suposto territorio desta xe viría a coincidir co da futura diocese mindonense. Con todo, compre non esquecer que estas formulacións tradicionais teñen sido contestadas máis recentemente por novos enfoques no estudo da Igrexa dos Bretóns, que cuestionan estes tradicionais puntos de vista. De todos eles destacan os esbozados por Simon Young, na súa obra Britonia Camiños Novos, publicada originalmente en 2002. Este investigador británico, inglés, descarta en primeiro lugar que se poida identificar Bretoña como capital diocesana da xe dos bretóns.
A falta de argumentos documentais e até arqueolóxicos que o poidan corroborar lévalle a este investigador a adoptar un principio de boa cautela. Por outra banda, este autor expón que, en efecto, a maior parte das referencias toponímicas ou textuais sobre a presencia dos celtas británicos en Galicia veñen coincidir co territorio actual diocese mindoniense. Pero, debatido isto, non é menos certo que se detecta outro grupo importante de topónimos desta natureza afastados da área mindoniense e espallados polo cuadrante noroccidental da península. Isto podería servir como proba do carácter non territorial da diocese, pero ao mesmo tempo da súa sólida implantación no espazo ferrolán e mindoniense. Desde o ano 675 non volvemos ter noticia escrita nin sobre os bispos nin sobre a propia sede de Britonia, salvo que se atente que a diócese laniobrense, si documentada nos anos finais do século VII, e da que constan polo menos 2 bispos, sexa a nova denominación de Britonia, cuestión que non podo resolver, francamente. De non dar por válida esta relación, cabería supoñer, xa que logo, que a extinción de Britonia puido ser anterior á chegada dos musulmáns, fronte á tese amplamente secundada de vincular ambos feitos en relación de causalidade. A primeira referencia á existencia da sede Mondoñedo atopámola no reinado de Afonso III, entre 866 e 910. Concretamente nunha lista episcopal escrita en forma versificada e que se conservou asociada a un dos textos cronísticos elaborados neste crucial reinado, a chamada Crónica Albeldense. Esta relación episcopal, que se ten datado entre os anos 881 e 883, di así: Rudesindus, Dumio, Mendunieto de Gens. É dicir, Rosendo, bispo de Endumio ou de Dumio, con residencia en Mondoñedo. Este Rosendo está documentado, o Rosendo I da nómina episcopal mindoniense, está documentado como prelado desde o ano 857, aínda que sen indicación de sede episcopal. Este mismo obispo recibe no ano 877, de mans do rei Afonso III, o lugar e igrexa de Dumio. Unha igrexa da que, segundo o poema da Albeldense, trasladarase a Mondoñedo. Ou, dito de outro xeito, e recorrendo as palabras do recordado profesor Díaz y Díaz, que, cito textualmente, non se deu aínda a substitución de titulacións e ata parece como se fose necesario distinguir entre o título da sede e a residencia oficial. Que sabemos xa que logo da sede de Dumio? Outra vez temos que recurrir ao parroquial suevo. Nel, Dumio comparte coa Igrexa Británica a súa condición de non territorial. Ademais, ambas figuran citadas en último lugar na descripción que dos seus respectivos conventos faise neste texto chamado parroquial suevo. Dá a sensación de que os contemporáneos considerábanas casos singulares, dioceses completamente diferentes ás demais. O certo é que as noticias que o parroquial suevo transmítenos sobre a sede de Dumio son aínda máis lacónicas que no caso britoniense. Só nos atopamos coa seguinte referencia: ad Dumio familia Sherborum. É dicir, que baixo a autoridade do seu bispo estarían os monxes do mosteiro de Dumio e máis as súas familias de servos. Como no caso da igrexa dos bretóns, esta se gravitaba, como veño de dicir, ao redor dun mosteiro. Neste caso, como é evidente, trátase do mosteiro de Dumio, ao que boa parte da tradición, aínda que non é unánime, vincula ca figura de San Martiño, precisamente coñecido como Dumiense, figura xelleira do reino suevo no século VI. Este cenobio fundouse nas proximidades da Braga metropolitana. Por que desaparecería a presencia episcopal en Dumio e por que os seus titulares trasladaríanse tan ao norte? En canto ao primeiro, o porqué do abandono de Dumio, hai que comenzar por poñelo en relación coa tamén retirada dos titulares da xe arcebispal de Braga, que buscarán acomodo en Lugo. Dumio, convén recordalo, é unha xe singularmente dependente do arcebispado bracarense. De feito, os arcebispos de Braga adoitaban pasar primeiro pola cátedra dumiense. Pois ben, neste traslado aparentemente simultáneo, podemos atopar outra mostra desta vinculación tan estreita entre ambas, entre Dumio e Braga. A razón máis veces aducida para explicar ambos traslados é a conquista islámica e a consecuente extinción do reino visigodo. Hai varias cuestións a ter en conta a hora de valorar esta posible causa, esta posible explicación. En primeiro lugar, se negar a existencia de violencia e destrucción, hoxe tende a verse ao proceso de dominación musulmá da península con trazos menos apocalípticos e catastrofistas que outrora.
De feito, os pactos entre dirixentes islámicos e boa parte das elites hispanogodas puideron ter predominado sobre a perspectiva global dunha dominación a sangue e lume. En segundo lugar, e polo que respecta a Galicia, hai que valorar o feito de que a presencia física dos musulmáns foi episódica e superficial. Os efectos económicos, sociais e ata políticos da conquista árabe foron no noroeste pouco menos que irrelevantes. En palabras de Portela e Pallares, Galicia quedaría a marxe do Islam. Nin hubo despoboamento, nin desorganización das estructuras básicas da sociedade, e o único que acontece é que onde antes mandaban os dirixentes visigodos, agora faríanno as aristocracias locais. O único sector no que este cambio, refírome á desaparición do reino visigodo, podería ter alguna incidencia é precisamente no panorama da organización da Igrexa, precisamente. A ausencia dos arzobispos da súa sede Braga acabou con unha arquidiocese que hibernou ata a súa restauración definitiva a fins do século XI, seguramente durante o reinado de Don García. Situacións parecidas, aínda que non tan demoradas no tempo, viviunas Ourense ou Tui. Só Iria e en menor medida Lugo escaparon destes tempos de baleiro e abandono da función episcopal. Coido que esta relación, malia ser maioritariamente defendida polos historiadores, non está, con todo, unida por unha relación de causalidade indiscutible. As autoridades islámicas non foron, salvo momentos puntuais que os houbo, efectivamente, intolerantes cos cristianos. De feito, as grandes igrexas da Hispania visigoda mantiveron a súa vida diocesana sen grandes dificultades baixo a éxida dos gobernantes musulmáns. Se a isto se lle engade a xa comentada presenza efémera dos musulmáns en Galicia e a escasa pegada deixada por eles, parece razoable establecer unha certa cautela á hora de dar por sentada esta relación causa-efecto entre a anulación da vida destas dióceses e a rivalda islámica. Para a primeira pregunta, como veñen de comprobar, é obvio que non teño unha resposta clara. Creo que para a segunda podemos ser algo máis afortunados. Por que os bispos de Dumio viñeron instalarse precisamente en terras mindonienses e non en calquera outro territorio galaico ou do reino Astur? Tratábase, para empezar, e como vimos a falar do parroquial Sobo, dun territorio que en principio non parecería ter estado coberto por ninguna diocese previamente. Polo menos non de xeito claro. Por outra banda, e agora tomo en consideración un apunte feito por Amancio Isla, poido ter moito que ver nesta elección a vontade dos reis de Asturias. Xa que logo estamos a falar dun espazo no que os monarcas astures se veñan ter tido unha presencia política e patrimonial moi superior a que tuveron noutras partes de Galicia, polo menos nesta altura do tempo. De feito, adoita considerarse que este ámbito, as terras da diocese de Mondoñedo, foi o primeiro dos que compoñen a actual Galicia en quedar baixo o control político efectivo dos reis de Oviedo. Neste sentido, non pode ser mera casualidade que o primeiro documento que conservamos dun rei Astur estea relacionado precisamente con estas terras, e máis sinaladamente co patrimonio dos monarcas. Estou me referindo ao famoso diploma do rei Xilo, considerado unanimemente pola crítica primeiro documento original e fiable na historia da monarquía Astur. Compre sinalar que data do ano 775, é dicir, é moi anterior á existencia documentada da propia diocese mindoniense. Nel, o rei Xilo doa a unha serie de presbíteros e conversos, encabezados por un abade chamado Esperauntano, o celeiro que posúe no sitio de Luquis, entre os ríos Eo e Masma, para que construan naquel lugar un mosteiro. O devandito cenobio sería coñecido pasado o tempo co nome do abade recipendiario. Porén, no tombo de Lourenzá, conservase un documento no que Ordoño IV, a mediados do século X, doa ao mosteiro de San Martiño de Asperotani, ao conde Osorio. Achábase este cenobio, con toda probabilidade, na actual parroquia de San Xoán de Ove, no municipio de Ribadeo, tal e como defendeu con argumentos moi razoables José María Rodríguez Díaz. O que nos interesa salientar do contido deste documento é que, precisamente, en pleno corazón do que xera o territorio diocesano de Mondoñedo, onde aparece, por vez primeira, unha vida religiosa normativa e apoiada no patrocinio da monarquía. Non hai, nesta peza, pola contra, asomo algún de presenza episcopal, que, como dixen previamente, non podemos dar por sentada ata finais do século IX. O certo é que a partir deste primeiro obispo Rosendo podemos seguir unha nómina episcopal sen grandes valeiros ata o século XI, é dicir,
ata o cambio de xe cara a moderna Mondoñedo. Esta relación dos bispos mindonienses destes primeiros séculos foi estudada, entre outros, polo propio Enrique Calpardo ou por Manuel Carriedo, e pon de manifesto varias cuestións. En primeiro lugar, que os bispos mindonienses seguen intitulándose como dumienses. Hai varias mencións ao lugar de Mondoñedo, sempre estamos a referirnos nesta primeira historia a San Martín de Mondoñedo, en Foz, pero só como lugar de residencia do bispo de Dumio. Esta situación é moi clara ata Armentario, finais do século X, principios do século XI, que nos documentos aparece alternativamente quer como bispo de Dumio, quer como bispo de Mondoñedo. O equilibrio entre as referencias a Dumio e a Mondoñedo segue sendo o máis característico dos bispos do século XI. Hai que agardar ao pontificado de Don Gonzalo entre 1070 e 1108 para que triunfe xa con claridade a mención mindonense. A partir deste momento, a mención, a referencia a Dumio convírtese nun mero eco do pasado. De todos os xeitos, o peso da tradición dumiense nesta primeira etapa da historia de Mondoñedo non só se limita a unha mera cuestión de nome. Son varios os documentos que se fai mención ao mosteiro de San Martiño, o que pode indicar que o esquema de xe encabezada por un mosteiro pode seguir influindo no noso caso. En segundo lugar, detéctanse certos anos onde non é posible certificar a presenza dun bispo. Non son, con todo, hiatos especialmente importantes, polo que hai que descartar calquera sospeita de inestabilidade da vida episcopal. Con todo, é rechamante que polo menos 3 dos bispos do século X, unidos ademais por lazos de consanguinidade que xa foron advertidos por Emilio Sáez no seu clásico traballo sobre o episcopado mindoniense na Alta Idade Media, teñan cada seu etapas episcopais duplicadas. Explícome. Estamos a falar dos casos de Xabarico, de San Rosendo e do seu sobrinho Arias I. Todos eles exerceron a súa prelatura, abandonaron-na temporalmente e vironse na obriga de retomar as súas funcións diocesanas con posterioridade. É un caso que se acontece nos 3 bispos de xeito prácticamente idéntico. O feito, xa comentado, de ser membros dunha mesma familia non é tampouco asunto menor. Non porque se tratara de algo infrecuente na igrexa desta época, senón por tratarse dunha familia tan estreitamente vinculada á monarquía leonesa, a famosísima e coñecida familia de San Rosendo. É un dato máis que reforza esta imaxe de xe especialmente relacionada coa contorna rexia. Antes de falar do primeiro gran cambio na historia da xe, o traslado aquí a Valibria, convén que volvemos deternos ao pontificado de Gonzalo, un home que xogou un importante papel político na Galicia de Alfonso VI. Del tamén quedou o seu famoso tesouro e a súa lenda de destructor e vencedor dos vikingos ou dos piratas. É sobre este último aspecto sobre o que me gustaría reparar, aínda que fora brevemente. As lendas adoitan construirse sobre unha certa base de realidade, e esta non tería por que ser unha excepción. Vexamos. O pontificado de Gonzalo correspóndese cunha época na que os vikingos deixaran de ser unha ameaza, aínda que o mar aínda seguía a ser visto como fonte de perigos máis que como orixe de riquezas. De feito, o emplazamento casi litoral de San Martiño de Mondoñedo converte-o nun caso único entre as sexes episcopais da Galicia medieval e nunha das poucas institucións religiosas que se erixiron nas inmediacións da costa. O certo é que, segundo as recentes investigacións, entre as que destacan as de Irene García Losquiños, que é unha profesora de anglosaxón da Universidade de Alacante, que está a investigar moi mudamente sobre os vikingos en Galicia e en España, a área de Galicia na que se puido producir un maior asentamento de normandos, é dicir, de vikingos, ven coincidir cunha parte da actual diocese mindonense, concretamente coa área comprendida entre Mugardos e Ferrol. Isto non valida, obviamente, a lenda como realidade, pero pode explicar a súa orixe. Pouco tempo logo da morte de Gonzalo, nalgún intre entre 1112 e 1117, tomouse a decisión do traslado da residencia episcopal do Mondoñedo litoral e original á localidade de Vilamayor do Valdobrea, onde estamos agora mesmo. Non están tampouco claros os motivos desta mudanza, que foi desenvolvida durante o episcopado de Nuño Alfonso, citado fai uns minutos. Resulta sorprendente porque poucos anos antes comenzaran as obras do actual edificio de San Martiño, obra que no momento de traslado non estaban aínda rematadas. Por iso, poderíamos pensar que se tratou dunha decisión acometida con certa celeridade, quizá ata con urxencia. Por que? As razóns máis invocadas para explicar este súbito traslado son, curiosamente, unha vez máis,
as de tipo defensivo. O tempo dos vikingos pertence, como viño de decir, ao pasado, pero non é menos certo que novas ameazas asoaban polas costas. Piratas andalusíes ou británicos son protagonistas de accións de rapina que obrigan a que, por exemplo, nestas mesmas datas, Diego Selmírez, dende a poderosa Xe Compostelá, emprendera unha serie de obras defensivas no seu litoral, sinaladamente o complexo defensivo das Torres do Oeste, e ata chegue a organizar unha armada. Por certo, falamos dun Diego Selmírez que fora obispo baixo cuxo mando desenvolveu a primeira parte da súa carreira eclesial o propio Nuño Alfonso. De feito, o bispo mindoniense é un dos 4 autores que interviñeron na redacción da monumental Historia Compostelana e, curiosamente, é quen redacta a parte que se describen e louvan os esforzos defensivos de Selmírez contra a piratería. Movéndonos no terreo da conxectura, poderíamos especular co feito de que a lenda de San Gonzalo, que como agora o tema, serviría para justificar o traslado dunha Xe con tanta rapidez e con unha catedral aínda sen acabar no seu primitivo prazamento. Pero isto non é máis que unha mera conxectura, unha hipótese que habería que estudiar máis nitidamente. O século XII marca, en consecuencia, un cambio brusco na historia da nosa diocese. Son varios os problemas aos que tiveron que facer fronte os bispos mindonienses, e, por certo, non sempre foron resoltos completamente ao seu favor. O primeiro foi un conflito que enfrontou a diocese de Mondoñedo coa de Santiago, sobre unha serie de territorios limítrofes entre as dúas sedes. Tratábase dos arciprestazgos de Bezoucos, Traxangos, Lavacengos e Arros. A disputa xaldouse a favor de Santiago nos tempos do episcopado de Don Gonzalo, mais, polo contrario, foi reaberta por Nuño Alfonso no momento de chegar a Mondoñedo como bispo. Este conseguiu chegar a un acordo co xa arcebispo compostelán Diego Selmírez, polo cal Traxangos, Lavacengos e Arros volvían ser territorios baixo a autoridade religiosa da Xe de Mondoñedo. Non foron os únicos pleitos territoriais vividos ao longo dun século XII, que todo hai que dicilo, foi, en xeral, pródigo neste tipo de conflictos. É dicir, o que estou a falar de Mondoñedo non aconteceu só en Mondoñedo, é un momento de fixación definitiva dos límites diocesanos. Tamén os houbo con Oviedo e Lugo e ata coa Xe de Ourense. Tanto é así que, sendo bispo rabinato, ao pouco tempo de alcanzar a súa prelatura, este bispo reclamou ante o rei Fernando II exixindo a devolución de toda unha serie de propiedades que a diocese de Mondoñedo consideraba que lle foran usurpadas nos anos precedentes. Outro trazo distintivo da diocese neste século XII foi a dificultade do novo enclave mindoniense para asentarse como un polo netamente urbano. Nin siquiera a prodigalidade de Afonso VII, concedéndolle rango de cidade e outorgándolle o fuero de León, ademais do privilexio de celebrar mercado mensual, é unha feira estival de 8 días de duración, non sei se o orixe das famosas San Lucas, pode ser, foron suficientes para que Mondoñedo alcanzase un carácter decidido de cidade. Convén recordar a este respecto que durante esta primeira residencia mindoniense a vila aínda carecía de catedral rematada, xa que as obras da mesma achábanse nun estado, polo que parece, moi incipiente. Non sei o que lles contaría a este respecto o profesor Caxiñeira xa hai unha semana, pero espero non estar moi en desacordo con ele. O certo é que os bispos víronse na obrigación de instalarse na recentemente fundada vila de Ribadeo en 1182, enclave no que permanecería ata 1224, casi 40 anos. Tampouco neste caso temos pistas claras do porqué deste novo traslado, fora da xa comentada debilidade urbana da vila mindoniense. En canto ao porqué do destino escolleito, apúntase a vontade do rei Fernando II como motor desta decisión. Pouco tempo despois da súa promoción a rango urbano, o traslado da residencia dos bispos de Mondoñedo podería terse concibido como unha boa receita para a consolidación da nova vila, a vila de Ribadeo, nun territorio especialmente valioso para os intereses da Corona de León, emborcada ao longo dos reinados de Fernando II e Afonso IX na activación urbana máis económica dos espazos litorais de Galicia, particularmente na zona mindoniense. Durante o episcopado de Paio II Cebeira, 1199-1218, semella que comeza xa a suscitarse o posible retorno a Mondoñedo. En 1207, mesmo conseguen do Papa un privilexio polo cal concedíase a indulxencia especial para aqueles que financiasen as obras da aínda non acabada catedral mindoniense. E 10 anos despois, este mesmo prelado, Mailo Seu Cabido, conceden unha carta de fuero e licenza para lograr reactivar a vida urbana en Mondoñedo que, a tenor desta iniciativa,
parece ter retrocedido desde o seu xa de por sí modesto punto de partida e se teria deteriorado máis aínda en ausencia dos seus bispos. En 1219, finalmente, efeméride cuxo 800 aniversario conmemoramos hoxe, chegou a Xe de Mondoñedo o bispo Martiño I. Con el, os prelados volven residir en Vilamayor do Val do Brea, e agora se semella que é clara a aceleración das obras da Catedral mindonense. Obras que quizá aínda non de todo ultimadas, foron consagradas solemnemente en 1246, sendo aínda bispo don Martiño, que colocou o novo templo baixo a advocación principal da Virxe. Como se a sorte da catedral e da cidade estivesen unidas por un cordón umbilical, unha especie de fío conductor que parece ser continuo ao longo da historia de Mondoñedo nas todas as etapas da súa historia, a activación e remate das obras coincidiu no tempo coa definitiva consolidación de Mondoñedo como enclave urbano. Un carácter que de todos os xeitos mantivo o que poderíamos denominar un perfil baixo con respecto ao panorama xeral do mundo urbano da Galicia medieval. No caso mindoniense, dase a circunstancia, extraña xe non única no ámbito galaico, que unha cidade episcopal fora superada en rango urbanístico por outras das que conforman a diocese. No noso caso, por dous, xa que Viveiro e Ribadeo superaban a propia Mondoñedo no seu peso específico como cidades. Falo dos séculos XIII e XIV. O que acontecerá na época moderna é fariña de outro costal, non? Desde o punto de vista estrictamente eclesial, a gran novidade do século XIII é que comenzamos a estar ben informados do funcionamento e composición do cabido, en especial no referente ás súas relacións co bispo. Neste sentido destaca o pontificado de Nuño II Pérez, 1261-1286, no que, quizá, polo feito de que o propio prelado chegara á cátedra desde a súa condición de coengo, redactanse dúas constitucións catedralicias nas que, entre outras cousas, fíxanse as relacións entre ambas partes e ordenanse cuestións referentes ao patrimonio dos capitulares. Este século XIII foi o que nunha perspectiva xeral da época medieval pode considerarse como de maior estabilidade da Igrexa mindonense en todo o período medieval. A definitiva erradicación da Xe e a plena consolidación da súa estructura eclesial únense ao feito de tratarse dunha época de bonanza económica e, como remate, dunhas relacións fluidas coa monarquía, en particular con Afonso X, o mesmo rei que por estas mesmas datas mantiña serias tensións co arcebispado de Santiago ou co da diócese de Ourense. Esta imaxe de estabilidade vaise truncar nos dous últimos séculos medievais. A profunda crise do século XIV, que foi de tipo estructural e que afectou a todo o Occidente, traduciuse na vida desta diocese en dúas características esenciais. A presión, por veces abafante, dos poderosos laicos sobre o patrimonio eclesiástico e, en parte derivado disto, o deterioro da economía dos bispos e dos seus cabidos. Xa en data tan temperá como 1312, a Xe recibe a visita dun coengo de Braga en nome do seu arcebispo e na súa condición todavía de metropolitana de Mondoñedo. Mondoñedo pasaría a depender de Santiago a finais do século XIV. O legado portugués definiu a situación que vivía o bispo don Rodrigo como se estivese rodeado de persecucións e insidias. De bandito panorama cos seus matices mantívose durante todo o período baixo medieval. O peso da nobreza, plasmada principalmente a través da encomenda, non deixou de crecer co tempo. Aos Enríquez de Castro, Sarmiento ou Andrade, que protagonizaron estas políticas que poderíamos definir, perdonen a comparación, pero me parece moi acaída, como de corte mafioso no século XIV, sucedeulle no século XV o conde de Lemos. Un conde que, con predicilo, non vai encargarse persoal e directamente dos asuntos de Mondoñedo, senón que vai facelo a través dun dos seus máis poderosos vasalos, o famoso, mítico, ben coñecido en Mondoñedo, Mariscal Pardo de Cela, que chegou a reunir nas súas mans a xestión da encomenda de Mondoñedo, a alcaldía de Viveiro e o papel de xustiza do bispado, é dicir, tiña todo o seu poder concentrado. Este panorama viuse se cadra aínda máis agravado polo feito de que varios bispos desta época residiran fora da diocese. Non é esta, a dos bispos ausentes, unha situación nin moito menos exclusiva de Mondoñedo, pero é posible que aquí poidamos ver un dos exemplos máis rechamantes desta práctica. Don Fadrique de Guzmán, membro dunha poderosa familia andaluza e persoa moi vinculada ao servizo dos reis católicos, fora promovido a Xe de Mondoñedo en 1457.
En 1466, 9 anos despois, por tanto, pasou a vivir en Xevilla, residencia que foi case permanente, pese a que se mantivo a fronte da diocese de Mondoñedo ata 1493. É dicir, son, xa que logo, casi 30 anos dunha ausencia casi total do obispo do territorio da súa xe. A mala situación económica da institución mantense tamén no século XV. Pese as reformas intentadas e malos esforzos por enderezar as rendas, os queixumes pola pobreza da xe son continuos. En 1479,